Hola, chámome Sonia e traballo na EOI da Coruña. Este curso comenzamos cos cursos semipresenciais na escola e estou a impartir o nivel B2.1. Este curso creámolo Susana Aldao, Nuria Calvo e máis eu. Sinto moito non poder estar presente no S-Blended, pero precisamente estou a recibir formación para a creación do curso B2.2 para o ano que vén, en concreto a formación é de H5P. Ben, pois, empezo por a primeira pregunta. Para preparar o material do curso semipresencial, empregamos recursos e ferramentas en liña, pero só aqueles exentos de dereitos de autor. Por exemplo, Creative Commons, software libre. Aínda así, teño que decir que gran parte do contido é de creación propia, sendo un traballo en equipo de nós las tres, así potenciamos a creatividade e a riqueza dos contidos. Ben, pois a pregunta número 2. Na mesma liña que a pregunta anterior, empregamos ferramentas e recursos de internet á hora de crear. Por iso non usamos un libro de texto. Os módulos do curso xa teñen a mesma estrutura que os propios libros de texto. Todo está desenvolvido de tal xeito que o alumnado traballa as cinco destrezas, incluindo contidos como pode aparecer nos propios libros, gramática, vocabulario, pero todo presentado dun xeito moito máis interactivo e colaborativo. A terceira pregunta. O alumnado ten a oportunidade de empregar os recursos que poden atopar dentro da plataforma Moodle coa que traballamos. Con isto, fago referencia, por exemplo, aos foros, onde poden intercambiar mensaxes co profesorado e tamén entre eles. Por outra banda, tamén teñen a opción de mensaxería instantánea de Moodle e o correo electrónico do profesorado. Todos eles pódense empregar como ferramentas de comunicación entre profesorado e alumnado, sen esquecer que cada grupo ten dereito a 2 horas semanais de tutoría presencial. En calquera caso, debido á situación actual de COVID, se desexa unha tutoría presencial en aula, pode pedir unha cita. Pero tamén existe a posibilidade de ter unha titoría en liña a través da plataforma Webex. Deste xeito, sempre buscamos que a comunicación co alumnado sexa sinxela e cómoda. E agora a pregunta número 4. Tratamos de xuntar o mellor de cada unha das dúas metodoloxías, a presencial e a virtual, para poder crear un contexto de aprendizaxe o máis adaptable ás necesidades do alumnado, para poder aumentar a súa participación e eficacia. Polo tanto, é un modelo que tenta combinar o mellor de aprendizaxe presencial coas posibilidades de aprendizaxe online. Creo que como docente é importante ter en conta o modelo ARCS de John Keller, como punto de partida para inspirar ao noso alumnado. Por iso, necesitamos a súa atención, relevancia, confianza e satisfacción. Tentamos ser o máis innovadoras e creativas á hora de crear o curso. Os obxectivos expóñense de forma clara e concisa. Usamos varias metodoloxías, fomentamos a súa curiosidade, facemos comentarios para que aprendan dos seus éxitos e erros, coidamos a comunicación verbal e non verbal e, o máis importante, dedicámoslle moito tempo. E para rematar, aproveito para dar as grazas pola oportunidade de participar con vos, aínda que sexa a través deste vídeo. Un saúdo, moitas grazas e unha aperta.